estamos no coro de San Martiño Pinario. Este cadeirado é unhas pezas máis relevantes non só de Santiago de Compostela, sino do patrimonio artístico galego. O coro está colocado de forma pouco habitual neste caso, ao estar detrás do altar principal. A peza é realizada por Mateo de Prado, artista galego, natural de Marín, pero a súa formación serán obradores casteláns, baixo as ordes de Gregorio Fernández. Nos relevos do corpo inferior se dedican os 35 paneis á vida da Virxen, mostrándoa como a imaxe e símbolo da Igrexa. Na parte intermedia temos un santoral dedicado á Iglesia militante. Os relevos restantes do corpo superior narran a vida do fundador da Orde Benedictina, San Bieito. Neste caso, o cadeirado de San Martiño é unha peza importantísima no que respecta ao arte, pero teñe como influencia outro cadeirado moi cercano que o da Catedral de Santiago de Compostela, que temos exposto neste Museo Diocesano e vamos a ver nos segundos. Agora estamos ante o cadeirado da Catedral de Santiago de Compostela, un cadeirado de madeira, porque o anterior, a catedral, antes deste, tiña outro de pedra, do mestre Mateo, románico, pero debido aos cambios litúrxicos, os coengos non só sentaban nel, senón tamén empezaron a sentarse ao prelado compostelano, e como non tiña un sitio asignado, eliminou o de pedra e fíxose este. A pregunta é como este cadeirado chega ao Museo Diocesano e volvemos aos cambios litúrxicos. No século pasado, moitos cadeirados das catedrais galegas se trasladan. Neste caso, este se traslada brevemente a San Martiño Pinario e logo, de forma definitiva, á Sobrado dos Monses. E a decisión foi tráxica. A peza case se perde e chegados á década dos 90, a idea era moi clara, a restauración. E tras un traballo de anos, se restaura a peza e se trae de volta a un espazo con mellores condiciones. O mosteiro de San Martiño Pinario é sede do Museo Diocesano. A peza é unha obra manierista. Neste caso, o programa iconográfico coincide co anterior, a Iglesia militante. Comezando polos relevos do corpo inferior, se dedica principalmente aos fundamentos da Igrexa Católica. No centro, os padres da Iglesia Latina e Oriente, rodeado das santas e mártires do canon romano. O corpo intermedio, os relevos e un santoral. En el centro, Cristo Salvador, rodeado dos apóstolos. E na parte superior, os relevos restantes son os martirios e principalmente escenas relacionadas co santo que está na parte inferior.